tamén. Paramos xa. Vale. Boas tardes e benvidos a este acto de graduación da promoción 2020-2021 do alumnado de segundo de bacharelato do IES Maximino Romero de Lema. Despois de 2 cursos moi estranos e difíciles, un no que estivemos durante 6 meses sen vernos físicamente, sen poder compartir o día a día que ata entón fora o habitual, e este curso no que sí puidemos vernos e comunicarnos en persoa, pero sempre con máscara, a distancia, despois de todas as medidas de protección, das correntes de aire, do medo a non poder rematar o curso cunha certa normalidade, despois de todo iso chegou o momento. Conseguímolo, mellor dito, conseguíchedelo, superáchedes o bacharelato. E aquí estamos todos xuntos, aínda que coa habitual distancia, celebrando o voso éxito. Un éxito que é voso. Todos fixéchedes un esforzo moi grande e queremos recoñecérvolo e manifestarvos a nosa satisfacción e o noso convencemento de que ides ser capaces de superar calquera circunstancia que se vos presente no futuro, coa mesma responsabilidade e madurez que nos demostrachedes nestes tempos. Así pois, parabéns. Parabéns por todo isto, por todo o que conseguíchedes e pola maneira de facelo. Sentímonos moi orgullosos de vos. Tamén deben de sentirse orgullosas e satisfeitas as vosas familias, que hoxe non poden estar aquí. Teñen que estar moi contentas polo traballo que fixéchedes, esperanzadas e confiadas no voso futuro. Para elas tamén foron momentos duros, difíciles, pero sempre estiveron, están e estarán aí, ao voso carón, apoiándovos. A elas querémoslles agradecer a colaboración mantida ao longo dos anos que estivechedes no centro. Quero tamén facer un recoñecemento e un agradecemento ao profesorado, que, aínda que ás veces nos toca un papel máis feo en todo isto, fixemos todo o posible e todo o mellor que puidemos para contribuir á vosa formación e ao voso éxito para o futuro. E quero estender este agradecemento a todo o persoal do centro, dos servizos complementarios, a AMPA, o Concello. Detrás do voso éxito hai moita xente que pode que non sexa tan visible, pero que é igualmente importante na vosa formación. Remato dicíndovos que para mí foi un placer compartir este curso con vos. A maioría non vos coñecía e descubrín a unhas persoas cercanas, tolerantes, alegres, comprometidas, a un alumnado crítico, creativo, traballador e moi bons compañeiros. Nuns meses ides comezar unha nova etapa nas vosas vidas. Vai ser unha época de cambios, de novas experiencias. Así que aproveitade todas as oportunidades e oxalá que acadedes os vosos soños. E, sobre todo, nunca vos desanimedes ante as dificultades que vos poidan ir aparecendo. E agora sí, agora é o voso momento, é o voso día, despois dun ano moi duro, difícil e complicado.
Chegou a hora de celebrar e de disfrutar de todo isto. Só me queda felicitarvos, transmitirvos os parabéns por chegar ata aquí e desexarvos moitísima sorte no camiño que vos espera. E agora, pois, sin máis, xa vos deixo cos que van a ser os mestres desta cerimonia, deste acto de graduación, que van a ser David, Celia e Mario. Cando queirades. Para comezar, vamos a dar un discurso dúas das nosas compañeiras, Noa e María. Un forte aplauso. Soamente é o comezo. Estamos aquí convidados por cerrarnos unha etapa das nosas vidas. Algúns, como a min, levamos 6 anos no INSTI, outros menos, pero quéresellas como se levasen toda a vida. Despois de tanto tempo, acabar segundo de BAC semella unha despedida. E quizá iso é. Unha despedida da comodidade de chegar a casa e ter a comida na mesa. É unha benvida a ter que coidarnos por nós mesmos. A vivir independizados, a aprender a xestionar a burocracia, pero bueno, xa sabe o que nos costou a García e a min arreglar o papeleo da Sabau, decidimos que non nos gusta nada a vida adulta. Sen embargo, non debemos considerar unha deles, porque ainda que poucas, hai cousas nesta vida que se levan para sempre. E nós destes 6 anos levamos persoas que nos fixeron o maior regalo que nos podían ter feito, axudarnos a medrar. Xente que te alegraba os luns a primeira hora, ainda que entrases na clase con cara de poucos amigos. As risas e as miradas cómplices, as anécdotas e os segredos que quedan entre nós. E que por moitos exames que houvese, a hora libre dos cotilleos non se podía pasar por alto. Aínda que neste momento estamos todos impacientes por sair da nosa zona de confort e empezar a estudar aquilo que de verdade nos gusta, pode que dentro de moi pouco tempo empecemos a botar de menos subir as escaleiras do Maximino e chegar á clase para ver aos amigos que nos acompañaron durante toda a infancia. Tamén teremos morriña dos profesores, que, ainda que moitos días nos parecían pesados, sempre estiveron pendentes de nós. E pese as dificultades para pasar as datas dos exámenes, as persecucións para entregar traballos, a insistencia en que deixáramos de armar jaleo, e sobre todo neste curso, as broncas por ir máis de un ao baño, pese a todo iso, levaremos con nós o seu afecto. A título persoal, gostaríame agradecer a aqueles profesores que me fixeron chegar de maneira especial todo o seu cariño. Gardo con moito agarimo as súas palabras. E xa para rematar, e se me permitides, quería recordar especialmente a aqueles que non están aquí, polo menos físicamente, pero que ao mesmo tempo sentimos tan preto como se nos estivesen apretando a man ao longo do camiño. Eu sintote aquí, ao meu carón, e dicíndome orgulloso que estás de min, como me decías sempre. E agora mesmo, o meu único objetivo é que sempre esteas. Gracias. A nosa compañeira Lía vai interpretar a piano unha peza chamada Danza Española de Granados. Un forte aplauso.
representación do profesorado, vai dar Elisa agora un discurso, un forte aplauso. Hola a todos. Me proponen que diga unas palabras. Me cuesta decir sí, pero si digo no, me sentiré mal. Lo pienso. Ellos merecen más de un esfuerzo. Me han regalado momentos de inestimable valor, porque estaban cargados de educación, atención, paciencia, comprensión, compromiso, complicidad, puntualidad. A mí, puntualidad. Te permiten hacer bien, muy bien, tu labor. Casi no hay perdón si no lo das todo. En esto mejor si no entro. Llegan los octubres y toca que me pregunte si pido o no el traslado. Gana el no. Gana por cómo son. Ellos son las piezas clave, los que le dan forma a todo esto, los que te orientan y acompañan día tras día, los que determinan tu estado de ánimo, los que hacen que te crezca o decrezca la alegría, ilusión y confianza en tu quehacer. Siempre, o casi siempre, consiguen que crezcan. ¿Cómo no va a ganar el no a traslado? Y se fue el año académico 2021. Lo empezamos con dudas, cierto, por no decir mucho, desasosiego, y con bastantes, muchas precauciones. Pese a lo que hubo, entiendo que lo hicisteis bien, muy bien. Os aplaudo. Pero no solo a vosotros, también a todos los que dejaron y dejan diariamente su sensatez en vuestro lugar de trabajo. Deseo que la vida os dé lo que le pidáis. Si os caéis una o más veces en el trayecto, ¡arriba! Lo mejor puede estar por venir. Y para acabar, una confesión. No quería que este visitante nos alejara de las aulas, porque eso no solo mostraría más sombras en esta lucha, sino que también me robaría ese cara a cara, ese cuerpo a cuerpo con vosotros. Justo lo que hace que no me hiera tanto oír el despertador cada mañana. Muchas gracias. Ahora, para seguir con un pouco de música, a nosa compañeira Paula vai nos cantar unha canción, Halo, creo que se pronuncia así, non sei, seguramente te va, de Beyoncé. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down, but they don't even put up a fight. They didn't even make a sound. I
swear you never let you in. I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule of your breaking is a risk that I'm taking. But I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking out, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. Say you wanna fade away. Everywhere I need it more, it's spraying all over your face. Baby, I can see your halo. Say you wanna fade away. Halo, halo, see your halo. Halo, see your halo. Halo, burning like a rhino sound, burning through my darkest night. Baby, you're the thing that I want. Think I'm addicted to your light. I swear you'll never fall again, but this time never feel like falling. Gravity can't forget to put me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule of your breaking is the risks that I'm taking. But I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking out, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. Say you wanna fade away. Halo, halo, see your halo. Halo, see your halo. Halo, everywhere I need it more, it's spraying all over your face. Baby, I can see your halo. Say you wanna fade away. Everywhere I need it more, it's spraying all over your face. Baby, I can see your halo. Say you wanna fade away. Halo, halo, see your halo. Halo, see your halo. Halo. Xa sabemos, foi un ano complicado. Creo que se demostra aquí a ausencia dos nosos seres queridos e a nosa familia. E quero agradecer a María e a Sarai que aportaron vivo os seus pais dando unhas palabras para que non nos botemos tantos de menos aquí. Un forte aplauso. Boas tardes a todos e a todas. Gustaríanos, tocounos representar a todos os pais para darvos en honoraboa a todos os rapaces que este ano acabades unha etapa da vosa vida. Estes 2 anos foron difíciles, non só pola dificultade dos estudos, senón tamén pola situación que nos tocou vivir. Sin embargo, tiveron a súa recompensa. Agora empezades unha nova etapa que tedes que afrontar con ilusión, ganas e que vos acercará ás vosas metas. Disfrutade e aprendede, pero sempre con sentidiño. Menos os xoves que irei de movida. Por outra banda... Iso antes xa recuentes diso? Sí. Sí, Por outra banda, decía, gracias a todo o profesorado e ao personal non docente tamén, que na súa medida tamén colaborou para acompañarvos nestes 2 anos e axudarvos a superar os vosos obxectivos. Xa para rematar, recordados que o importante son os amigos que fixeches estes 2 anos. Gracias a todos por escutarnos. Bueno, agora por uns gin tonis, que é a vitamina dos estudiantes.
Este ano, como xa sabedes, foi moi complicado, pero os profesores deronlo todo para que resultase algo máis doado para nós. Cumpliron un papel fundamental preparándonos e guiándonos de cara ao noso principal objetivo desexado a VAU. Debido a eso, o alumnado, queríamos agradecerle dándolle un anequiño de nós e dándolle unhas rosas. Facedo que vos pete, total, o ano que ven vai vos dar luxe. Non podedes levar o lápiz a C, este fai un rapaz de segundo de ESO. Unha gran persona dentro e fora da aula. Ensinounos que as matemáticas son máis que números e guiounos moi ben como un titor. Que suba, Sus. Agora vimos facer entrega ao noso titor, o DEA, unha persona que ensinounos moito do galego, non polo libro, pero por outras partes a falar sobre todo, fai que fase e ven para Rosando. Yes, unha muller incombustible. Además de dar todo o que poido para pasar o de primeiro, a dar todo o de segundo, educounos con uns valores únicos. Que suba a María Irola. ¿Conseguiremos amarrar bien al gato? Non sei, por mí sí. Tú que opinas, Eloi? Pero en serio, ¿tú qué opinas, Mario? Yo opino que sí. Elisa, ¿puedes venir a por la rosa? Profesora de latín de algúns, pouco latín aprendín, pero levo os valores da clase que... Vos. Marián, podes vir pola rosa, por favor. E conste que non aprendí porque non quise, non porque sea mala profesora, Las medias, non teño calcetines. Este ano tuve de profesor de psicología e creo que ensinoume todas as partes da mente. O ano pasado, ali en filosofía, creo que dou de todo. Que suba, Antonio, por favor. Agora vai subir outra profesora de economía que tuvemos un ano só, por desgracia, pero temos moito cariño todos. Que dicir de Pilar? O benestar é o máis importante. Debate, pero que o que se fala aquí non trascenda afora, por favor. Grazas por facernos ver a religión de varias maneiras, das clases que nos deixaste estudiar, por supuesto. Moi importante neste ano. Que suba a ti, por favor.
Bueno, ahora creo que é o turno de Luchi, que a mí personalmente non me dou, pero constame que é unha profesora excelente e que leva moi ben as medidas, sobre todo o CO2 e o ambiente da clase. Metro e medio, Mario. Se non o digo, rebento. Pensade un pouco que acabei. Sabedes ben que composición vai que. Grazas por ser unha gran directora e por educarnos con todos os matices da historia de España. Grazas, moitas grazas por axudarnos a facer este acto. Que subamos. Agora poden subir as profesores de tecnoloxía, que eu só tuve o gusto de que me pudera dar unha delas, e máis a son neste caso. Ana e Clara, por favor, se podes vir polas rosas. Que vamos a decir dela? Para moitos de nós, a mellor docente. Que suba, Victoria. Podíamos invitar a Tombiño, pero aquí non hai. Ahora, turno dunha profesora que tampouco me dou, Hortensia, pero que axudounos moito neste acto, é unha parte imprescindible do centro. Non sei se vos lo dixen, para Sabausa 8 ou 9 de xunio. Pero vos ir tranquilos, por favor. Grazas por ser un gran orientador, por facernos saber máis da Bauca a Ciuga, e por guiarnos tamén, que suba Pablo, por favor. Outra persona moi importante, Pilar, que eu sei, bueno, a mí non me dou clase tampouco, pero constame que tamén é un motor moi importante. Outras dúas personas moi importantes no centro, que nos manteñen as aulas sempre impecables, e o entorno do centro en xeral. As dúas señoras da limpeza, por favor, se poden subir a la raza. Gracias por ser tan limpios e tan curiosos. Bueno, ahora por último, pero non menos importante, unha profesora que estuvo solo, mala suerte, botou solo mitad do ano dando clase, creo que nin chegou a eso, pero bueno, constame que as súas alumnas teñen moito cariño, se pode subir a pola rosa, ya acercamos aí. Cangaré último. Antes de nada, quería facer un inciso. Creo que todos os alumnos de segundo B, votamos o menos aquí. Creo que foi unha parte principal deste ano. En biología, tanto como aos pouquiños de geología, creo que foi unha profesora crucial a que lle temos moito aprecio. A Rosa non lle podemos dar, pero un aplauso simbólico para a Sofía. Los de dibujo saludamos a Carlos,
general para todos. O fotógrafo vai sacar unha rosa, vale? Bueno, pois rematamos que a entrega de rosas. Ahora vamos a poñer un vídeo do noso compañeiro Damián, que levoulle bastante esforzo e creo que o traballou moito e merece un gran aplauso. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light. Todos iniciamos a etapa de bachiller coas maiores ansias posibles, e coa típica frase: este ano póñome. O primeiro día que cheguei á clase comprobei de antemán que se xuntaran os mellores de cada casa. Pasou un mes e o tutor xa nos dixo que éramos o peor curso que había. Pero bueno, supoño que é o que lle din a todos. Ou non.
tutte le genti ci passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ai no, non è un radio. Tutte le genti. Oh ma che vuoi farla? Oh bella ciao, bella Sta ciao, llorando, bella ciao, ¿Por qué ciao. Me enamoró, con su carita de inocente ya me enamoró. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took the edges out, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Those shining stars. He said go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. These are the nights that never die. My father told me. La osa mayor. Venga, osa mayor. Mira, ahí va osa mayor. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Garci, che dai corta il cuchillo! Kills me, makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming
máis este ano non foi o mellor. E, pese a estar separados, Somos ese tipo de grupo que se converte en irmáns para a vida. Os que nos chamaremos preguntando que tal despois de anos. os que nos invitaremos ás nosas bodas. Ou a quen pediremos axuda para facer unha mudanza. Nunca me imaginara que tantas persoas de tantos lugares diferentes Acabasen formando un grupo tan forte, unido e único. Sei que me vou de aquí cos 2 mellores anos da miña vida. E con cada un de vos. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Como aquí ninguén se atreve, subimos pillaré. Imos cantarvos aquí unha canción. Ben, agora tocanos o centro, queremos agasar. Dime, tengo unha copa potente. Queremos darvos un agasallo para que lembredes este día. Entón, quen vai dar ese agasallo? Quen crees que é a persoa que lle corresponde dar ese agasallo? Os titores. Entón, que suban Suso e Suso. Suso. Jesus, que tal? Empezamos por el segundo bachillerato. Entón, Sara Camaño Vázquez. Mario Castros Pasardín. Teresa Cousillas Lema. Alicia Fernández Vidal. Alberto Pepe Topa. Alba Iglesias Pérez. Héctor Lema Paz. Eloy Guiñares José. Llevo años, disque. Elena Mosquera Sánchez. María Paz Varela.
Fariña. Saray Piar Suárez. Noa Romero Gana. Isabel Santos Pacal. Lucía Suárez Fariña. Jorge Suárez Vidal. Erika Dariña de la Fuente. Para finalizar, Aroa Villaverde Méndez. Ben, entón agora pasamos por segundo bachillerato B, o seu título está preparado, sí. Empezamos con Daniela Botón Vigo. Bolón, perdón, Bolón. Iker Castilleira Lema. Bueno, estamos conseguindo el vídeo para hacer. Alejandro Castilleira Braliña. Damián Castro Hermida. Pablo. Día de Besa o non. Adrián Collazo Vázquez. Lucas Domínguez Suárez.
social. Raúl López Pereira. Brais Martínez Lema. Hugo Méndez Álvarez. Celia Mira Vigo. Marián Badajoz Suárez. A ver, Lidia, que aquí nos toca el por Marián. Pablo Pardiñas Este. Ángela Pardiñas Ferreiro. Martín Quintán Rojo. Laura Ramos Lira. Wesley Rodríguez Mejía. ¡Vamos! Pedro Suárez Fariña. David Varela Graíño. Paula Varela Miranda. Y para finalizar, Mateo Llán. Bueno, antes de nada, pedirvos disculpas polos fallos e os problemas técnicos. De verdade que a mediodía funcionaba o proxector. Pero bueno,
Despois, quitando eso, pois nada, moitísimas grazas a todos por vir, e agora, pois, ainda non marchamos, baixamos aí a pista polideportiva, porque estades todos convidados a que compartamos uns pinchos, eso sí, respetando o aforo, xa sabedes, en cada mesa 4 persoas, pero bueno, baixamos aí todos. O dito, moitos parabéns, moita sorte e moitísimas grazas por estar aquí todos, vale? Venga,